A feiriña de Outes foi todo un éxito. A terceira edición reuniu un total de 40 postos co obxectivo de impulsar o comercio local. Este sábado pasado, a Rúa da Capela en Outes encheuse de xente que acudiron ao lugar dos 40 postos que estiveron dispostos pola zona ao aire libre. Neles puidaronse atopar bens de todo tipo, desde roupa, confección, produtos de agro gastronómico, así como agasallos. A apertura da feira foi ás 11 da mañá e ao longo da mañá e do día levaronse a cabo diferentes actuacións dirixidas ao público infantil e familiar. Así mesmo, houve unha sesión Bermú, bandas de rock e pop. Foi todo un éxito, xa que o principal obxectivo que era impulsar o comercio local, unha das apostas do goberno dirixido por Manuel González, cumpriuse con grandes números. Unha terceira edición que deixa ver que haberá moitas máis nos vindeiros anos.